no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que lles falaremos do malestar xurdido en Rianxo ante a nova orde que regula o xeito. Estaremos tamén en Boiro, onde xa ondean as 7 bandeiras azuis nas súas praias. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. A Confraría de Rianxo ponse a nova orde que regula a pescaría do xeito. Din que deixaría fora a máis do 70% da flota. A deputada socialista Loli Toja mantivo un encontro con representantes da Asociación Cerqueiros Galegos en Ribeira. Os armadores transmitironlle as súas inquedanzas. Os amantes do percebe teñen unha cita o 29 de xullo en Aguiño. A confraría ultima os preparativos desta festa na que agardan repartir unha tonelada de marisco. A Xunta de Galicia reclamará fondos para impulsar o relevo xeracional na pesca, así o anunciou a conselleira do Mar na súa comparecencia no Parlamento sobre o Fondo Europeo de Pesca. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, informou en sede parlamentaria das intencións do goberno galego, que pretende volver a darlle voz ao sector para reforzar a defensa dun novo Fondo Europeo de Financiamento Pesqueiro, simplificado e adaptado á realidade da nosa comunidade, a través dos representantes do Pleno do Consello Galego de Pesca. Pero toca traballar agora e no futuro. Por iso, queremos conformar no seno do Consello Galego de Pesca un grupo de traballo co sector que nos permita xuntar as súas demandas, fortalecer os seus argumentos para defendelos tamén en Europa. Creemos que imos no bo camiño, queremos reforzar eses argumentos e por iso lle daremos de novo voz ao sector, para que asume inquedanzas e propostas, as cales tamén penso traer a este Parlamento no vindeiro período de sesións para seu coñecemento e debate. A titular de Mar aludiu tamén a cales serán as principais prioridades de cara a avanzar e mellorar o futuro do sector. Segundo ela, esas claves pasarían por atender o relevo xeracional, centrar apoios na adecuación do esforzo pesqueiro, a mellora da organización e xestión dos recursos, o sostemento dunha transformación competitiva, de forma especial fronte á presión foránea, ou mesmo dar continuidade á diversificación económica do sector, especialmente nas zonas costeiras rurais. A Confraría de Rianxo ponse a nova orde que regula a pescaría do xeito. A prohibición de pescar as embarcacións que nos últimos 3 anos non reúnan capturas deixaría fora a máis do 70% da flota. As novas medidas reguladoras do xeito recoñecen tan só a 37 embarcacións en Rianxo en función do histórico de capturas dos últimos 3 anos. Dende a Confraría están decididos a recorrer esta orde que non ten en conta as licenzas que se recoñen nos PERMEX, que permiten aos seus titulares dedicarse a unha ou a outra arte. Ou retifican o que a orden esta donde poñen que só hai 37 barcos, me parece que só están aptos para pescar no xeito, porque piden os 3 últimos anos de pesca, e nós non vemos lógico eso, porque ti tes unha alternancia de artes e ti podes ir á arte que máis che compense, non teñen por que dicirche que cada ano tes que ir á arte que tes nos PERMES, ti vas a que máis che compense. E nós desde aquí vamos, se non rectifican eso, vamos denunciar a orden, eso témolo clarísimo. É o feito de que hai unhas licencias que están no PERMES, para iso crearon os PERMES, e que cada un vai á arte que máis lle compense. Nós creemos que o que non poden facer é este tipo de discriminación a hora de, se non vas, porque senón as artes do PERMES non sirven para nada, lo, porque hai artes do PERMES que hai moita xente que non as utiliza. Que pasa? Que as van sacar todas, lo.
Ademais de opoñerse a esta nova orde reguladora que deixaría fora máis do 70% da flota, dende Rianxo reclaman tamén que se abran as cotas de Bocareu para as embarcacións xeiteiras. Aquí o Bocareu a nós non nos deixan collelo, cando dentro da ría hai Bocareu. O que vamos a exigir tamén, penso que é hora de empezar a exigir desde a arte do xeito que tamén teñan algo de cuota para o Bocareu, porque dentro das rías tamén hai algo de Bocareu. O que non pode ser é que co tema dos descartes a día de hoxe, que tal como está, que ao pescar un pouco de Bocareu que se teña que ter para a terra. Iso non é normal. Cando os vivimos por lotes moi pequenos, eu penso que non perjudicamos ao estor nin do Bocareu, nin da sardiña, nin de nada. Cando hai outras artes que si perjudican a ese estor. Non entenden as constantes restriccións das administracións á flota do xeito, unha das máis respetuosas e menos prexudiciais din para o medio mariño, polo seu carácter artesanal. Eu penso que é un capricho que teñen contra o xeito que non ten sentido, que a arte máis selectiva que hai no mar. A deputada Loli Toja mantivo un encontro con representantes da Asociación de Cerqueiros Galegos. Transmitironlle as súas inquedanzas relativas á escaseza de cota de xarda e a imposición de topes diarios para o xurelo. A Asociación Cerqueiros Galegos quere facerse escoitar. Os representantes da entidade, que engloba a maior parte dos profesionais que se opoñen ao reparto plantexado por Acerga, mantiveron un encontro coa deputada do PSOE, Loli Toja. Expuxeron, entre outras inquedanzas, os problemas relativos ás cotas con que conta a comunidade. A pesar da abundancia de xarda, non se pode pescar e agora deben asumir a imposición dun límite de descarga de xurelo de 1000 kilos por tripulante, restricción que denuncian só se aplicará a Galicia e non ao resto do Cantábrico. Agora para Galicia puxeron un cupo determinado de xurel que temos unhas cuotas, vamos a ver que agora non se van a poder desembarcar en terra porque estamos por Madrid 1000 kilos por home, é unha historia aí que o resto do Cantábrico, tanto Asturias como Cantabria e o País Vasco, non lle vai a afectar a flota, digamos, a flota gallega, que ten unhas cuotas e que vamos a ver que, resumidas cuentas, non se vai a poder descargar. Si o que se persigue é, digamos, a flota maior ou de maior porte penalizala, pois que non lo diga claro, que non ande con rodeos tanto a nivel de Madrid como a nivel de Galicia, porque estamos un pouco fartos e cansados de que parece que nós estamos á deriva, non? Durante preto de 2 horas, a deputada escoitou as demandas dos representantes do sector, entre elas os problemas co incremento das inspeccións a bordo dos barcos que din criminaliza os profesionais do mar. Comprometeuse a trasladar estes problemas para o seu debate parlamentario, aproveitando a existencia dun goberno socialista en Madrid. Galego, aproveitando además a oportunidade que supón que agora mesmo no goberno central está un goberno socialista e que as políticas que se veñen tendo tradicionalmente están prexudicando o sector e nós pois vamos a escoitar a outro lado do cerco, digamos, outra perspectiva para coñecer as súas reivindicacións. Dende a Asociación de Cerqueiros quixeron tamén desmarcarse da postura da Acerga, a súa gran antagonista por mor do sistema de reparto común das cotas. No único no que coinciden, din, é na necesidade de que se aumenten os tax totais para Galicia. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. As 7 praias de Boiro distinguidas con bandeira azul xa locen distintivos. Súmanse a elas 3 bandeiras Q de calidade, un centro azul e un sendeiro azul. Os distintivos que xa ondean nos areais boirenses certifican a calidade das súas augas, así como a máxima excelencia en todos os servizos que ofertan aos visitantes. O que son as bandeiras azules e as de calidade son emblemas importantes que certifican o comportamento e a xestión dun concello cara aos seus areais e o medio ambiente e a salubridade das aguas, que son excelentes e sempre nos reportan o que é sempre o camiño da excelencia e da mellora continua. Esas son as certificacións. Mellorar. Evidentemente este é un ano histórico para Boiro, porque somos o primeiro concello da Coruña número de bandeiras azules
para praias e somos os terceiros de Galicia. A nosa proposta sempre foi, desde que entrou este goberno e do equipo de goberno, é de mellorar a situación de Boiro en todos os eidos e non podía ser outra no mellora das praias, na mellora da nosa visibilidade, da nosa percepción e da nosa imaxe. A escalada de postos de Boiro no ranking autonómico, situándose como terceiro concello de Galicia e primeiro da provincia da Coruña, non é casual. Nos últimos anos teñense realizado importantes melloras para garantir a calidade das augas. Han mellorado con moitísima amplitud as analíticas en todos os eidos. Cando nos chegamos, perdemos mañóns por unha serie de deficiencias que había durante 3 anos consecutivos. Aí hemos recuperado, hemos aumentado 3 bandeiras máis, que recuperamos unha e aumentamos 3. Eso son a calidade das aguas. A calidade das aguas é excelente, salvo momentos puntuais, aínda que alguén reivindique dun lunar queira facer un ollo negro destes do que hai no universo, pois non é tanto. Ademais da calidade das augas, principal criterio para outorgar este distintivo, as bandeiras azuis garanten que as praias sexan accesibles e dispoñan de todos os servizos de seguridade. Neste sentido, os areais boirenses contarán este verán con 24 socorristas. A Confraría de Aguiño ultima os preparativos para a celebración da festa do Percebe que terá lugar o 29 de xullo. Prevén repartir ao redor dunha tonelada de marisco. Entre 3.000 e 4.000 persoas daránse cita o 29 de xullo en Aguiño. A localidade ribeirense acollerá unha nova edición da festa do Percebe, na que prevén repartir ao redor dunha tonelada de marisco. O que o Percebe en sí, pois vamos a coller máis ou menos aproximadamente como todos os anos, sempre dependendo do tempo, do mal tempo ou bo tempo e tamén de como están as pedras, claro, o noso prioritario é proteger o que é o marisco. Pero, bueno, con todo eso, indo ao Percebe uns días, pois eu creo que acadaremos o de casi sempre, ou estes últimos anos, ao pé dunha tonelada de Percebe. A carpa abrirá ás 12 do mediodía e permanecerá aberta ata esgotar existencias. Polo momento, aínda está por determinar o prezo da ración, que podería roldar os 15 euros. Xa o ano pasado, en vez de poñer sobre 200 gramos, estamos poñendo sobre casi 300 ou así, entendes? Por eso que o que é o plato vai cheo. Entonces, claro, estamos vendo que noutros concellos ou, bueno, máis ben noutras festas do Percebe que están poñendo máis caro e poñendo aínda así menos ración. Entonces, creemos que estamos con o noso dereito de non para ganar, sino para non andar cos cambios nin con nada. A xente penso que tanto ten 14 como 15 euros, ainda enchemos o plato sempre. Entonces, creemos que non é abusar, que nós o que queremos é non abusar, queremos que todo o mundo poda acceder ao plato de Percebe, pero subímoslo máis ben por eso, por o que é o aquel da taquilla de todo de estar co tema ademais das empanadas que vos ás veces cando está, que cada vez para mí é que son máis grandes, porque ocupan todo o plato prácticamente, entonces xa se ve que nós que non buscamos que Percebe sea máis ou menos caro, que buscamos é que a xente quede contenta, entonces se non é por un lado, compensamos por o outro. Ademais da degustación gastronómica, desenvolverase a tradicional homenaxe a un socio da confraría coa entrega do Percebe de Ouro. Unha vintena de embarcacións tomarán parte na 12ª edición da regata Gadis que terá lugar este sábado en augas do Club Náutico de Ribeira. O calendario de regatas na Ría de Arousa terá un novo chanzo este próximo sábado coa disputa da regata Gadis, unha cita organizada polo Club Náutico de Ribeira que chega este ano a súa 12ª edición. A proba reunirá ao redor dunhas 20 embarcacións pertencentes a distintos clubs náuticos da zona. Os grupos en competición serán, como de costume, regata, cruceiro regata e cruceiro. Hai a clase regata, clase crucero regata e clase crucero, e habrá 3 premios para cada unha desas clases, ¿no? Por lo tanto, eu creo que va a estar interesante. Esperamos reunir, en este momento hai 12 inscritos, pero bueno, tamén pasaba lo mismo que unha regata destes días e esperamos reunir 18-20 barcos. 18-20 barcos que yo creo que está bien. A organización ten contemplado para ese día ata un total de 9 percorridos, do que sairá un, en función das condicións meteorolóxicas previstas. Tenemos unos 9 recorridos, hemos elegido 9 recorridos por el interior de la ría. En principio los recorridos más largos serán hacia el interior, con una boya cerca de Villa García. Los iremos recortando en función, lo decidiremos el propio día, en función de los vientos. Tenemos otro hasta Moscardiño,
Otro recorrido será hacia el interior de la bahía de Rianxo, otro recorrido un poquito más corto también hacia Puebla, y luego pues al final otros recorridos por aquí de Rúa, Esqueiros, y si las condiciones no son muy buenas también tendremos preparado un recorrido Barlovento-Sotavento. A regata volverá a contar co patrocinio da empresa Gadis, que un ano máis mostra o seu compromiso con este tipo de probas deportivas. El deporte de la vela, pues el deporte de la vela encaja perfectamente en lo que es la filosofía de responsabilidad social corporativa de la empresa, porque bueno, forma parte pues de una actividad saludable, una actividad deportiva, que de alguna manera pues es un poco uno de los valores que Gadisa defiende. Nos gusta apoyar pues tanto el deporte de base como grandes eventos, y dada nuestra presencia pues tanto en Ribeira como en la zona de la Arbanza, creemos que participar en un evento de estas características, bueno, pues que es importante. A competición arrancará ao redor das 2 da tarde e a entrega de trofeos está prevista para as 7. Pois así, con esta cita náutica poñemos o broche de ouro ao noso informar desta semana. Tan só nos queda despedirnos lembrándoles que estaremos de volta ao vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.